O Camping Ría de Arosa, Orlando e Obón III conquistaron a 15ª Volta a OMS. Non houbo sorpresas nesta nova edición desta xa tradicional proba impulsada polo náutico Arosa Norte. Este sábado viviuse unha intensa Volta a OMS, proba na que se deron cita unha vintena de embarcacións que tiñan a Vitoria como objetivo. A saída fronte a Praia do Real foi moi pelexada con algún que outro toque entre embarcacións que buscaban a mellor posición. Incluso un fora de liña do Bon 3 tivo que volver á zona de presalida o que lle obrigou a facer unha espectacular cinguida que lle facía chegar en primeira posición a baliza de desmarque. Nos primeiros compases o vento era duns 12 nos, sen embargo virar no sur de onza a frota topose cun nordeste moi rachado que en momentos chegou a superar os 25 nos que provocaron que os máis pequenos da frota pasasen algúns momentos de apuro se ha entrado de volta na ría o venta mainou por momentos, sen embargo, volveu a aparecer con gran intensidade para facer que todos os barcos entrasen en metas en dificultades. O máximo favorito a Vitoria na clase regata, o 3, de Víctor Carrión, demostrou que lle tengo lle da medida esta proba e do mesmo xeito que na anterior edición le a Vitoria a final por diante dos Santanas do Real Club de Regatas Galicia e do local Chispetren. Na clase cruceiro regata, José Manuel Pombar e o seu camping Riadarosa levou para as súas vitrinas o faro de Ons que acredita como un vencedor desta clase. Segundo foi o Naila de Víctor Manuel Álvarez e a terceira posición foi para Alfa de Manuel Nieto. O dos outros dos favoritos, o Orlando do Royal Club non defraudou e fixo seco o primeiro posto na clase cruceiro. Segundo foi o Mauritania, mentre que o terceiro caixón do podium foi para o Tor Dous do Club Náutico Arousa Norte. O finalizar a regata celebrou a entrega de trofeos nas instalacións da Mariña da Pobra, onde a organización agradeceu o apoio dos patrocinadores Clínica Dental Gonzalo López Castro e Atlantic Dental Institute e os socios do Club Náutico Arousa Norte.